Os nacionalistas cualifican de caos circulatorio a situación que se vive no centro de Ribeira. Demandan a urxente convocatoria da mesa de peonalización que non se reúne dende o pasado mes de abril para buscar solucións aos problemas do tráfico e falla de aparcamento ou a ordenación das rúas peonís. Un clamor social á falta de estacionamentos públicos que existe en Ribeira, hai unha falta de ordenación nas rúas peonís porque hai cargas e descargas a diferentes horas, hai problemas incluso con vehículos a motor, e queremos que isto sexa solucionado de maneira inmediata, non? Lembran ademais que na última xuntanza o Goberno comprometerase cos comerciantes a levar a cabo a humanización da rúa Rosalía de Castro de xeito integral, algo que non se fixo. Queremos reunir a mesa de penalización porque creemos que hai promesas incumplidas por parte deste alcalde. Sabemos o proceder de Manolo Ruiz, que é prometer moitas cuestións que logo incumpre sistemáticamente. E vou poñer un exemplo para que se vexa esta situación. A reforma da rúa Rosalía de Castro. Nunha reunión mantida cos propios comerciantes desa rúa, pedíase que a reforma fose de maneira integral en toda a rúa dunha única vez. Pois ben, o alcalde de Ribeira, Manolo Ruiz, negouse a cumprir con esa promesa feita ante os comerciantes e fixo a reforma só en parte. Dende o BNG tamén valoran negativamente que Ribeira non conte cun plan de transporte público ou que o Goberno non avance na remunicipalización do parking do Centenario.